A estrada que une Viveiro e Vilalba pola Serra do Xistral leva máis de 2 meses cortada debido á caída dunha ponte sobre un afluente do Eume. Os máis afectados son os veciños da parroquia do Viveiro no concello de Muras. Quéixanse de que teñen que dar rodeos de ata 30 km polo alto da Gañedoira para atender o gando ou para realizar xestións na capital chairega, ou igual que lles ocorre aos vehículos de emerxencias. Temos un problema grande, porque hai que vir unha ambulancia, hai que vir algo e ver, cando o día dá dos 30 km ao revés, o que está enfermo xa irá para outro lado. A ponte colapsara durante unha borrasca en xaneiro e posteriormente colocáronse unhas pedras de gran tamaño para evitar que os vehículos seguisen pasando. Dende entón, os afectados reclaman que se restaure o viaduto e non ter así que percorrer tantos kilómetros todos os días. É un pontigo pequeno, isto non é unha mega estrutura ni ningunha requiere grande esfuerzo por nadie para poder reparar esta ponte, non? Pola súa parte, a Deputación Provincial aprobou en febreiro unha partida orzamentaria para arranxar a vía cun prazo de execución de 3 meses.